Estou empezando a recoller e a limpar as miñas lufas. A lufa é un tipo de curcubitácea que podedes plantar na vosa horta, pois con relativa facilidade, e que se dá bastante ben, e que cando é nova, mirad, este é unha mini lufa, cando é así nova pódese comer, cociñase, o sea, salteada ou cocida, pódese comer. E cando vai sendo grande cría como unhas fibras incomestibles que nos valen para facer esponjas para lavarlos e para lavar a lousa, e así, o sea, este ten un ano, casi non ten daños colaterales por aquí, por algún lado, de tanto usar, pero ainda dura outro ano máis, está cargadiña de sementes. E delas encontrar con bastante facilidade, a dicir relativa facilidade, non sei por que iba a dicir eso. Que vos iba a dicir? No meu canal de YouTube tendes un vídeo onde vos explico todo isto, como cultivala, como se fai o estropajo e todo isto. Por si vos entra a curiosidade, tendes tempo e gana, e queredes pasar polo canal, e de paso suscribiresvos, que tampouco non é que coste nada, é gratis, gratis.